También por la mañana el alcalde recibía al presidente del Consello de Contas de Galicia, a quien le ofrecía su colaboración para que el organismo pueda desarrollar su labor con un mayor nivel de eficacia. Entendemos que o Consello de Contas é un instrumento tremendamente útil para a mellor xestión dos fondos públicos, para a transparencia e o control da xestión dos fondos que proveñen de todos os ciudadanos, e en ese sentido entendemos que é necesario que esta institución faga o seu traballo. Nos vamos a facerlo fácil, porque entendemos tamén que isto, ao fin e ao cabo, vai a xerar unha confianza nos ciudadanos de que os diñeiros se utilizan correctamente do punto de vista legal. Tratamos de que se nos vexa como eso, non como unha institución loixana e metida ali que o único que busca é poñer pegas, senón como unha institución na que os cidadáns nos encargan que entre todos colaboremos para a mellora da xestión dos fondos públicos, non? Máis economía, máis eficiencia, máis eficacia, e iso redunda en beneficio de todos. En el Centro Médico El Carmen existen múltiples servicios y departamentos médicos, todos ellos coordinados con el único objetivo de proporcionarle una asistencia médica personalizada y de elevada calidad sanitaria. Centro Médico El Carmen, a la vanguardia de la asistencia clínica de Ourense y Galicia.